Bos días, chamome Ramón Alonso, son alcalde do Concello de Entrimo e preséntome nestas eleccións de maio por terceira vez como candidato do Partido Socialista de Galicia PSOE. O noso traballo destes últimos 4 anos podíamoslo diferenciar en dous eixos claros, que era por un lado atender ao que eran as necesidades básicas dos distintos povos, as infraestructuras de primeira necesidade, desde vías de comunicación, os abastecementos, os saneamentos onde non os había ou eran deficitarios, completándolo con outro tipo de obras que a nivel xeral considerábamos de primeira necesidade. Falemos dun centro de saúde ou dun pabellón de deportes do que carecíamos. E todo o traballo de estender os servicios sociais, aproveitando a implantación da lei de dependencia para que a xente tramitase as axudas e hoxe estén xa recibindo un cuidado que é moi importante nunha poboación envellecida como a que temos. Outro eixo grande era o traballo de cara ao futuro, o que sería a nosa estrategia de mantemento da poboación ou de incluso incrementala basada no aspecto do turismo natural, aproveitando que estamos nun enclave privilexiado como é o Parque Natural Baixa Limia Serra do Xerés. Por en valor os nosos recursos propios, que no caso de Entrimo basicamente é o sector agroforestal. O que nos queda é continuar, sobre todo neste segundo aspecto, no que sentadas as bases veremos como arranca a primeira industria de transformación da madeira no noso concello, que xerará postos de traballo, axudará a unha xestión sostible do entorno natural, contribuirá á prevención de incendios e conseguiremos, creo, fixar poboación nova que nos garantice a supervivencia a medio plazo. Será a legislatura dos servicios sociais, visto o momento polo que pasamos, de tremendas dificultades económicas, con moita xente limitadísima de recursos, con pouco apoio familiar, porque se quedou xente maior só. Faremos forza en convertirnos nun referente para o turismo de naturaleza, de montaña. Aproveitaremos a fondo a posibilidade que nos dá contar cunha empresa de transformación no noso concello, que se xenere unha actividade económica que nos permita manternos e se podemos mellorar a situación.